Pinín con Roque. Este para Gandarillas. De primeira con Guille Pinín. Vamos a ver a xogada de Pinín. Entra na área. Pinín, o centro de Pinín. Gol! Gol de Xavi Cidre. Marca o Coruxo, minuto 15. Chega o primeiro tanto no campo do Bao. Que xogada tan bonita. Combinativa por parte do Coruxo que acaba culminando Xavi Cidre. Marca o Coruxo, marca o lateral esquerdo e nin máis nin menos que o cuarto gol que leva Xavi Cidre nesta temporada. Coruxo 1, Segoviana 0. E agora mesmo o Coruxo, imos ver, Segoviana Coruxo tería que ir o averaxe xeral coa Segoviana. No, o Coruxo estaría en playoff de ascenso. Sí, o Coruxo agora mesmo con este gol de Xavi Cidre métese como quinto clasificado e estaría momentáneamente nese posto de playoff de ascenso. Só xogou media temporada. Juan Lima, Xavi Cidre, progresa, centra Cidre, mete o centro, gol! Marca o segundo Coruxo, acababa de entrar, de voltar o partido Xavi Sola, anota o seu gol número 14 no campeonato no 74, bombazo para o Coruxo. Estaba merecendo o segundo gol o equipo vigués e aí temos o tanto marcado por Sola. Coruxo 2, Segoviana 0. Gol de Xavi Sola, o que mete o pase é Cidre e anticipase Sola, que acababa de voltar ao partido para poñelo 2-0. E con este resultado máis playoff ainda para o Coruxo, consolides a quinta posición, deixa a 2 goles a Ximnástica entre a xornada 11 e a 15, que chegou a baixar na 32 o sétimo posto. Chegaba dependendo del mesmo nesta última xornada e o Coruxo está gañando a partida. Marca o terceiro Coruxo, marca o segundo na súa conta particular Xavi Sola. Coruxo 3, Segoviana 0. Increíble pero certo, o Coruxo vai xogar a fase de ascenso a Primeira Federación. E agora sí, xa podemos mirar noutros grupos posibles rivais de Unión Deportiva Ourense e de Coruxo. Porque cada vez está máis claro que a Unión Deportiva Ourense será o terceiro e o Coruxo o quinto clasificado. Aí temos o centro de Gandarillas, o gol de Xavi Sola. Pois vamos a mirar rivais. Posibles rivais no grupo segundo, Deportivo Alavés, posible rival do Coruxo. Utebo, posible rival de Unión Deportiva Ourense. No FB. Pois aí temos 4 opcións nese bombo. O ataque, penalti a prol da Segoviana. Penalti a prol da Segoviana, cartón amarelo para Roque. Aí temos a xogada de Allán. E como cae Pau Migueles. O árbitro que Roque derruba o dianteiro da Segoviana. Llorente para executar o penalti. Entramos no engadido. Aí temos o tiro de Llorente. Acabou na rede, chegou a tocar o Esteban Ruiz, pero marca o 3-1 a Segoviana. Ainda precisa 2 goles nestes 8 minutos para buscar a remonta final. Case estivo a pico.